Este proxecto xurdeu de andar falando cos paisanos por Monterroso que falaban do porco silleiro, unha raza que había de antigo, que as características da carne que dicían que eran moi ricas. De casualidade, hai uns 12 ou 14 anos encontrei un macho e empecé a cruzar con outras femias e ir logrando pouco a pouco de cada 2 ou 3 camadas que salir un silleiro. E entonces, pois, para meter un produto diferenciado no mercado, porque este animal se diferencia morfológicamente e cunha proba de analíticas de bienestar para a xente. Temos 5 hectáreas que é un souto de castaños, en esta que estamos que son 10 hectáreas que son con carballos, tamén hai castaños, hai frutales, este é un pobo onde hai moita mazá tamén, e temos sitio de pastoreo, o sea, para que os animales en cada estación do ano poden ter que alimentarse, o sea, non é a mesma alimentación na primavera que se alimentan de ervas, de llantén e de outras ervas que lles producen unha gran infiltración de grasas, e despois estamos recuperando cereales dos cales se alimentaban, cereales e verduras, a plantar berza galega, e o alimento característico dos porcos en Galicia, que aparte de comer elandras e castañas, comen a naviza. Estamos en conversas con algúns montes comunales para poder meter porcos nos montes comunales. Fan unha labor de limpieza, de prevención, de feito limpian excepcionalmente, é un animal pasteiro. A veces é certo que as administracións levan un ritmo máis lento do que a nós nos sería conveniente para poder levar a cabo este tipo de proxectos, porque significa moito esforzo. Por outra banda, pois, sí, as administracións me cerraron aquí 22 hectáreas, fixeron estas casetas, e, bueno, parece que se está empezando a ver a necesidade que hai de producir do rural. A min a tradición do rural veme de neno, da casa de meu avó Teodoro, pois era un sitio onde me gustaba ir e escoitar o saber que tiñan os nosos ancestros, non? E o sector porcino, aquí en Libertade, hai pouco. Eu creo que debe haber máis. E iso non sería competencia para as grandes industrias, porque cabemos todos no mercado e a parte da gran labor que fan de prevención de incendios. O sea, eso é por un lado. E logo é unha carne totalmente diferenciada a unha industrial.